O meu nome é Alejandra Cardelle Covas e traballo como investigadora postdoctoral na Escola Superior de Biotecnoloxía na Universidade Católica no Porto. No ámbito do meu traballo estou a desenvolver novos ingredientes funcionais para o seu uso en alimentos. Concretamente estamos a traballar con quitosano. O quitosano é un biopolímero moito importante, xa que presenta diferentes propiedades biolóxicas, como as súas propiedades antimicrobianas, antiinflamatorias, mais o que se está a tentar é desenvolver novos derivados con outras propiedades, concretamente a actividade prebiótica. Así, nós já temos desenvolvido estes derivados caracterizados e já están testados con flora característica do noso tracto gastrointestinal. Os resultados parecen promisorios, parece que esta modificación podería facilitar o seu uso como ingrediente funcional.